2017 converteuse no mellor ano da serie histórica para as lonxas galegas. O conxunto da facturación superou os 500 millóns de euros, mentres que a cantidade de descargas incrementouse nun 27%. En descargas, este é o mellor ano da nosa serie histórica porque as descargas en lonxas incrementaron un 27%. E en facturación, este tamén é o mellor ano da nosa serie histórica porque a facturación nas lonxas galegas superaron a barreira dos 500 millóns de euros. Por tipo de produto, os peixes representan o 92% das descargas e os moluscos bivalvos o 4,6% das descargas, pero representan o 16% do total de facturación. Feijóo presentou estas cifras na visita realizada á lonxa noiesa de Testal, a que puxo como exemplo de traballo conxunto. Destacou a súa aposta pola calidade a través dun selo distintivo para o berberecho que está en proceso e que distinguirá o bivalvo extraído das concesións noiesas a través da pesca artesanal sustentable e rexistrado na Confraría de Noia. A marca de calidade berberecho de Noia Pesca Artesanal Rías Galegas é no que estamos traballando para que os berberechos que salen de aquí teñan ese marchamo de calidade e que cando cheguen os mellores restaurantes das principais capitais de España ou do resto de Europa saiban que si é de Noia é un berberecho de primeira calidade. Si é do Testal, si ven desta lonxa, é un berberecho que ten as máximas condicións hixiénico-sanitarias, de tamaño, de trazabilidade. As cifras avalan esta garantía de calidade de Noia, que está a piques de pechar unha das mellores campañas marisqueiras da súa historia, con máis de 16 millóns de facturación. Motivo suficiente polo que a Xunta destinará unha nova partida ao arranxo da cuberta e a ampliación da lonxa de Testal. Investimento previsto de cara á vindeira anualidade para unha reforma na cuberta, unha mellora nas condicións de estanqueidade da lonxa e tamén unha reforma interior que facilite o seu traballo e que posibilite tamén a instalación dunha grada para, no futuro, polo menos aqueles visitantes que queiran apreciar o valor turístico que ten o proceso de clasificación e o marisqueo. O patrón maior quixo agradecer o esforzo inversor do goberno autonómico, pero lembrou que é preciso seguir traballando no saneamento das rías para conseguir unha mellor calidade das augas. Queremos que a calidade das aguas melloren un pouquiño máis, que se comprometa o señor presidente a que nos faga unha depuradora alá en Xeilán, que xa falamos co alcalde, está comprometido,